Oiches, Alberte, hoxe é mércores 1 de outubro de 2025 e volvemos das vacacións de verán. Está aquí de novo o mellor puto podcast en galego do mundo, o bueno, carallo bueno. Que tal, Alberte? Moi ben, non sei se tan entusiasmado como a ti, pero contento de volver a verte, de volver vir, de volver a Alberte o teu cubile a realizar este podcast de referencia que tanta xente estaba agardando. Bueno, ti crees? Sí. Decenas de personas, por non decir unidades. Escribiuche tu anai, nin eso. No, porque miña nai non escoita. Miña nai, claro, podcast. Ti crees que miña nai... En que FM o poñen Claro. eso, non? Miña nai non... Non hai xeito. Se non colle no FM, non... Como vai escoitar? Se non sabe decir a palabra, É como verdad. vai escoitar? Pois miña nai costa a palabra, pero escoítanos, eh? Porque a tua nai é muller que está metida Aí. moito no internet. Sí, pon aí moitos likes no Instagram. Últimamente menos, É porque penso que se fixo máis... xa aprendeu. Está forrando agora o laiqueo, Igual aforracha a ti porque pensa esta chorrada que puxo Alberte. Tamén pode ser, Claro. tamén pode ser. Pero voto yo sen falta, Bueno, pois dende aquí unha mensaxe, Estrella. Lanzo unha mensaxe de aquí, Estrella, dame like e suscríbete, vale? Dame like. Non hace falta que toques la campanita, vale? Non, tocar a campanita, bueno, sempre foi así un pouco... Oye, é casualidade que celebremos a estrea da sexta tempada 6 tempadas, mi madriña. Buah. O día 1 de outubro. A ver, alguén podría decir que casualidade, pero aquí hai discurso, hai miga política, Hai storytelling. hai crítica social, hai lei de amnistía non aplicada aínda a todo o mundo. Non, eu penso que é casualidade, Alberte. Gracias. Tivemos un mes de setembro os dous Full. movedo. O meu durou 87 días. O teu cantos? Pois 130. Dios. Mi cama. Non acaba, Diolo leve. Mi madriña queda lonxe, falabas ti das vacacións. O gallá volvésemos hoxe de vacanzas. Claro. Pero non é o caso, quedan lonxe xa, Claro, no meu caso, mira que fixeron unhas vacacións moi particulares que o último día que traballei debía ser o 17 de maio, 18 de maio, Día das Letras Galegas, e o día seguinte. Que asco. E volvín traballar en setembro. Pois boto as de menos, claro. Home, non te jode. Bueno, vacacións, permisos, paternité. Estafa o Estado. Pagou o perro. Este ano estiveche máis de la Kazán que traballando, probablemente. Este curso, ¿no? É un dato incerto, pero molaría que flipas. Claro, Todo chegará. Traballei de xaneiro a maio, que son casi 5 meses. Non é certo, pero molaría ir explicando. No, este ano pagáchelo ti, sabes? Chama a atención que este falando eu de traballar, que este eu recriminando Que nos está pasando neste a podcast? falta de traballo a alguén, O mundo ao revés, A verdade que é certo. Bueno, o que decía é que tiña ganas de estar aquí, a verdade. Malia o setembro apreted. A ver, eu xa estaba aquí, pero tiña ganas de que viñeras tú. Home, claro. Que non, Sí. sabes? Seguimos un pouco cambiando sen cambiar nada. Bueno, pero nós somos de trayectoria coherente, Sí. non? Gústame o eufemismo, Sí. Trayectoria coherente, Riches, é que... Non botar un par al agua, Bueno, barra trayectoria coherente. No, decía uno no sentido de que auga só outra vez. Bueno, a ver, eu Auga. ofrecinche un café. Tráesme auga. Que non é habitual. Ofrecíseme un café que eso xa sabes que como Sí. botarlle farlopa a un chimpancé. E azúcar a los niños. Azúcar a los nenios. A los niños. No, veño servido de café, estou ben, así Bueno, que... pues non entón te xa podemos preocupes. tirar a intro. Tiramos a intro. Hai moitas novedades neste ano, Dando a benvida a xente que nos escoitaba Sí. e a xente que nos está descubrindo hoxe. Claro. Imagínate esa persoa que se siente agora interpelada, que descubre hoxe... Interpelada, que é unha asociación mundial de calvos. Interpelada. Xogou un torneo de fubito no campo do Noia. De calvos, ¿no? Interpelada. Sí, na rúa Calvos Sotelos. Calvos de Randín. Dai a intro. A ver, doulle- Xa non sei o que estaba dicindo. Sí, pero é divertido, Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo.
Pois o bueno carallo bueno, claro. O de sempre, o de toda a vida. Sabes que estou escoitando un grilo dende a miña fiestra estes días? Así empeza a sexta tempada tan esperada. Ai, por favor. En Barcelona, Increíble, Pero... Ah, mira, escoita sin de aquí. A ver, atento, escoita. Flipante, Eu xa dixen unha vez, non me escondo, vivo na Avinguda Meridiana, é unha rúa de Barcelona con 1000 números. Non me escondo relativamente. Pero tirando Tirando pro norte, vale, digamos, vale? ali. E levo 3 ou 4 días escoitando un grilo. Foi moita gracia, Pero igual hai un só que está nunha árbore ou algo e está aí Sí. pedindo axuda. Pois, home, véselle tranquilo, que decir, fai o son habitual, non sei cal é o son grilo en perigo, sabes? Se agudizan un pouco Non sabes interpretar, a sinal. non? Claro. Pero chama a atención, cáusame gracia, como diría miña nai, que Sí. sempre emprega esta expresión, cáusame gracia, e transportame un pouco á aldea, ao rural, porque Amén. cando a cidade dorme, cando xa pasa unha moto de cando en cando, no? Que pasa eso? É godido, E despois di cri, cri, E despois está o cri do grilo, Impresionante. Que estás tendo insomnio al verte. No, pero xusto antes de editarme, estou dormindo ben esta semana última. Sí? Sí. Que media de horas estás facendo? Nunca iso? dormín mal, Teño esa sorte. Hai xente que, sabes? Hai xente que, bueno, pues debería ir ao médico con o de dormir é bastante... Claro. Sí, importante. Onte, por exemplo, a miña muller dixome está roncando e aínda non me dormira. Como pode ser? Pero como pode ser que ronques así? Eu xa ronco en pre. Pero teño facilidade. Horas. Ahora estoy recortando un pouco de horas, pero nunca baixo das 7. Bueno, Que ben, che parece? A mí ahora pareceme caralludo. Ti en firme. cantas estás? Eu estou entre 5 e 6. Entre 5 e 6. Sí, e 5. Lembremos ya a audiencia que ambos los dous somos pais, Sí. porque hoxe en día é pai calquera, Bueno, somos nosa proba vivente desto. efectivamente. Claro. E, no meu caso, a rapaza xa dorme do Tyron, Tyron. as súas 9, 10, 11 horas, Ben, co único inconvinte de que ven a nosa cama. fai invasión de campo. Fai invasión de Jimmy campo Jump infantil. no tempo de desconto, ademais, hai cara a 7 da mañá. Bueno, podía ser peor. Efectivamente, pero ti no teu caso tes un rapaz, A meten 10 meses non chega. un bomiura, Un chavalote. un bomiura, porque Ai. actualicei o estatus, Un bon Miura, o Brais. Sí, un sí. bomiura, creo que xa temos título de programa, unha vez máis, Brais Falcón, que está dormindo regular, ¿no? Ou que desperta moito pola noite. Bueno, todo ese estamos tema, nunha ¿no? desas crises de sono. Xa comentamos a tempada pasada algunha desas crises. Despois houve meses, a verdade, moi ben. Acórdate que le vino a México. En México Correcto. dormeu moi ben. Claro que é un neno abaneado xa, Un neno que xa estivo no Caribe. Estivo no Caribe, estivo en Grow. Claro, correcto, tamén Este foi a verán, Grow. quer decir, móvese Estivo máis- nas festas de Grow. Claro, Para máis Henry. Henry. Titi Henry. O teu fillo móvese máis que o irmán de Lamine Yamal, que me ten louco ese cativo. Outro Miura, Ese neno ten máis vida social que un relaciones públicas dunha discoteca. Pero a pregunta é, quen era máis alto? Keine, o irmán de Lamine Yamal, ou os enanos que contratou Lamine? É que Confundíanse. había unha loita entre eles. Confundíanse. Era ¿no? todo unha performance familiar. O neno igual pensaba que trouxeran amigos. Eran os da guardería que viñeran ver aí. Como lle chamache? Keine. Ah, non sabía que Se chamaba. home, non biches que había un economista. Keine. Keine. Bueno, sí, para avanzados, Sí, sabes? sí. Sí, é como teoría Sí, económica. Estoy dicindo que sí, non teño puta idea. Lamine Yamal. E o pai, acabando coa familia... Hombre, Hasselhard. Hasselhard. Hasselhara. O chef Hasselhard, que O ahora chef, fai, sí, ahora fai vídeos de... Hai que botarlle leite o... As concretas. Así, cuando está rebozado. Sí, sí, sí. Para sí, que sí. se fajan ben e non se peguen. Claro. Estivo por Monforte, sabes? Ten familia... Como que estivo? Colegas... Ahora Lamine Yamal tamén é galego. Segundo verán consecutivo que o pai de Lamine Yamal pasa por Monforte. Pero porque se achega a onde venden... como é? Pulpo. Marisco. Pulpo. Sí.
a feira. A feira. No, tengo uns amigos aí e vai, xa che digo, segundo verán consecutivo. Monforte, que tampouco é que, a ver, Fai moita gracia porque se vas ao seu Instagram como que o viu teu irmán pola rúa. como dato. No, saiu na Voz de Galicia. Vale, que sí. Vale. Ou no É unha fonte parecida. Ou no Progreso de Lugo, non sei. En fin, foi casi portada. Eu creo que foi portada da sección de Sociedad. El padre de Lamine Yamal visita Monforte. Mira. E no seu Instagram podes ver fotos, por exemplo, el no bar O Hórreo, que está na circunvalación do hospital. Quero decir que Sí, tampouco- turismo foi tomar a tapa. Foi ao bar A e ao bar B. Efectivamente, tomou unha cervexa, dúas tapas de freba e... Bueno, pois fixo que xa hai que está. ir facer ao país. Correcto. Non é por facer bueno, si, apoloxía igual un pouco, sí, pero... Acabamos falando do pai de Lamine Yamal vindo do teu fillo, Como... Bueno, Keine, non? Fomos a través dos... Keine. Keine iba a dicir? Keine. Keine Oiches, é central argentino, non? Gabriel Keine, non? Gabriel Keine xogou no Madrid, non? No Madrid, Lateral esquerdo. no River Plate. Así moi pijito el, moi Sí, tal. unha melena así medio... ¿qué? Fernando Redondo, mal. Sí, sí. pouco, ¿no? Peor cuidada. Peor cuidada, sí. Claro. Cara de dormir menos que a ti, tiña. Gaby Sí, Heinze. gustaba máis a noite, non? Que ao Melendi Prime. Se conoce que sí, se conoce que sí. Oye, Eu teño aquí unhas chorradas xa para empezar. Vale, non é nin claro. concurso, é que como Non é estamos non é concurso. Non é Vaya. así, vuela pluma. Vuela pluma. No, é que ahora que falabas de Keine, que aí tiraches os primeiros xogos de palabras, marca registrada do bueno carallo bueno, pois eu detectei unha serie de expresións en galego que podían ser nomes de deportistas, na liña un pouco do que vimos facendo, pero aquí non, o sea, non está pechado. Como non quixen escribir aquí guión, entón vouche dicir a expresión, aquí vouche... non te escribir guión, ¿no? No, a diferencia do resto de... A diferencia... Bueno, hai cousiño. Un pouquiño de respeto aquí para o único que traballa polo podcast. Touché. Bueno, no, pero... Mira, por exemplo, para que entendas a dinámica. Vante morder, vale? Onde están as gafas? Vante morder, que non as ves telas diante. Correcto. Vante morder, claramente, é un ala pivot lituano. Vante morder. E poste morder na camiseta. Non necesites algunha alternativa para Vante morder? Vante morder tamén podía ser un actor, Tamén Tamén ten nome de actor, Los nominados al Oscar Vante morder É un pouco- por Too Fast Too Furious. ¿Cómo se chamaba este que morreu aí recentemente que saía en Top Gun? Kilmer, non? Van Kilmer. Van Kilmer. É Sí. un pouco Vante morder. Vante morder tamén é malo de Harry Potter. Sí. Vante morder. El que no puede ser nombrado, Vante Vante morder. O profesor de artes escuras. Exactamente. Sí. Gústame. Nesta liña de Vante morder tamén hai outro, igual poden ser primos, que é Vas caer. ¿Vale? Vas, así, pode ser con B, Vas caer. Sonaría como holandés, como da época aquela de Bangal, dos holandeses. Sí, vas caer. Pois é o Kunogu Reisiger, Vas caer, por diante, pois que xogaba Dragan Siric e Bolo Zenden. Vas caer, sí. Vas caer, sí. Por fonética, dame máis el xogador de baloncesto. Bueno, sí, era por... Me gusta el Basker y El- el baloncesto el que decía Basker. Sergio Ramos. Aparte- Os seus dous hobbies eran o básquet E o baloncesto. E o baloncesto. Grande. Eu tiña un compañeiro en clase que Sí. se chamaba Sergio Fernández Vázquez Sí. e chamámoslle Sergio Fernández Básquet. Básquet, porque xogaba ao baloncesto. No, porque se parecía Vázquez a básquet. E porque sí, non? E xa está, non ten Xa máis. está. Pois Vas caer tamén ten ese... Vas caer. Vas caer. Gústame. Fran Vas caer. que- Compraría a camisola de la naranja mecánica con 9. Pega yo 9, ¿no? O un Dianteiro- 11. Un 11, vale. Tamén, Vale. bueno, Para ti, 11. Puedo discutir. Veña, por- teño 3 máis destas chorradas, vale? Pero nestas tesme que axudar un pouco máis, así que... Vale. Hai outro que é quen te pillara, vale? Quen te pillara, que pode ser americano ou xaponés, ou americano-xaponés. O africano tamén, Tamén. ¿Quién te pillara? Cuidado, Quen te pillara ¿Quién te pillara? por la República Democrática del Congo. Cuidado, Atleta, atleta. atleta de velocidad, Sí, velocista, sí. Os 100 metros, Usain Bolt. Récord 200 metros pa... Pip. Calle 1. Para quen te pillara. ¿Quién te pillara? Quen te pillara. Golden Globe. Iba a decir.
En fin. Quen te pillara, o dictador tamén. Sí. Dictador o guineano. general quen te pillara. Hombre, parece un pouco... Rizar o rizo, ¿no? Sí, é como de broma, sabes? O general... Como non lle pegaría, sería moi obvio. Comandante pillara. Sería moi obvio para un pederasta tamén, ¿no? Quen te pillara, ¿no? Sí. Paseando polos institutos, ¿no? El violador pillara, sabes? É que, claro, un pouco... Sí. Vale, aquí patinamos un pouco, pero ben, está ben tirado. Hai que tirar. E entón, despois tes chegar a encher, que poden ser dous irmãos, sabes? Chegar a encher. Un dúo cómico, ¿no? Sí, ou un nome, sabes? Un pouco Ortega y Gasset, chegar a encher. Sí. E ten unha chegar a encher. Aí pódese dar moito... Chegar a encher tamén me leva un pouco a Asia, ¿eh? Chegar a encher. É complicado de aterrizar. Escritor. Sí, chegar a encher. Finalista do Nobel de Literatura. Pero vaya, pode ser un dúo musical que tocan en riba dun palé nas festas de Grou tamén. Bueno, sería un nombre de puta madre tamén. Claro, chegar a encher. Efectivamente, o tonecho pequeno o chegar e o encher, non? Sí. Os dous que menos triunfaron. Os pequenos o pequeno dos tonechos co pequeno de Touri e Marcos. Claro, os malos. Con cariño, ¿eh? No. É broma. Os outros. Os que non tal, sí. Bueno, en fin. E por último, este eu penso que che vai gustar é Tarde Piaches, que a mí soname tamén alguén así do leste de Europa, Jasiquevicius, Tarde Piaches. Todo pirolas, Bueno, non sei, son nomes un pouco, son moitos con se te fixas, que non, o sea, caer, morder, son verbos de segunda conxugación, encher, piaches, tampouco non son sen xénero. Vale, Floedo. Floedo. ese é un xogo de mesa, o Floedo. O Floedo Floedos corporales. Está a cadela reclamando atención. Quedou aquí encerrada, non contaba, Como leva os celos, por certo, a cadela? Bueno, vaya días. Cambiando de tema. Sí. Porque o meu xa ten 5 anos. Camilo celos. A cativa xa ten 5 anos e o can está insoportable, Eu creo que está con unha especie de adolescencia o can. Pois queda moito polo cu, A lei dá un pouco por saco, pero ainda é bastante controlable. Hai que querela igual. Sí, hai que querela igual, pero pobriña. Ahora está me dando aquí bicos como se non houbera mañán. Gustoulle a de Vascaer ou a de Vascaer especialmente. Sí. Entón, Alberto, ti non me tras nada, non hai sección, non hai novidades na túa vida. Novidades hai moitirmas. Claro, a ver, faime un pouco de promo, home, que sempre faz a promo das túas mierdas aquí. Non queres facer promo? Sí, podo contar novidades. Contamo como se non nos escoitara ninguén. Que mira, levo un mes. Sí. Titular canso, Sí. Colaborando na Radio Galega. Moi ben. Que che iba a decir a ti? Equivocáronse. Que che iba a decir a min? Sí, a min ya mal. Que iba a estar eu... estou colaborando no programa radiofónico O Ser a Radio Galega, daste conta. Home, sería raro. A penaltis. O novo programa nocturno de fútbol e guasa, porque entenderás que eu estou pola guasa máis que polo fútbol. Fútbol galego, un pouco de distensión. Vale. Alborozo. Chance. Alborozo xogador do Ávila, non? A penaltis. De 10 a 12 da noite. Non estou todos os días, porque eu teño familia. Unha vez a semana? Vou fago dentro da casa, que iso tamén é unha alegría. Bueno. Eso... Imaginas de ter que ir a Compostela? Pues imagino, Eu non iría. Cuidado. Tú igual... Moito teñen que pagar, O viaxe como mínimo. Home. E de aí contamos. Correcto. E despois teño unha cousiña que non podo contar aínda, que eso é de gilipollas. Esa xa me a sei, xa me a feito moitas veces. Estou grabando unha peli en Galicia. Bueno, ves como hai cousiñas. Hai cousas. Esquecera este dato, Sí, eu non, a min contáchemo. Fun gravar unha peli, non podo dar detalles. Podes decir a cidade a que fuches? Sí. A Coruña. Porque me acordo. Bueno, Santa Cristina. Perillo. Non aterrizache co avión. Perillo a la mar. Estive na zona unha zona de ocio. Non sei se ti controlas esa zona, pero unha zona de ocio. Non conozco nada. Moito karaoke. E pasei unhas sesións de traballo moi chulas. Na peli se chama 2 días. 2 días. Xa xo recordarei cando chego o día. Mai mello dit. Non farán aquí unha estrella en Barcelona? Non sei. Sabe Dior. En calquer caso, un papel pequeno. Bueno. Se che darei máis detalles
conforme avancen os meses. A min ou a audiencia dos carallers? Non o sei. Igual non das os detalles. Igual non dos detalles. Porque depende como tal. Pero houve movimiento, efectivamente. Bueno. Xa non falo do verán porque, como decimos antes, quedou moi atrás, pero... Ando hai que afuchicar con móvil al verte, e caeume. O meu verán foi un calendario do Inserso. Bueno, hai cousas peores, non é? Burgos, Eu tamén estive en Burgos. Tarazona, O Grove... Dormiche en Burgos? Dormín en Burgos. Claro, eu tamén. Sí. Facía moito calor, eh? Bueno, cando fun eu non. Me cago en todo. O ano pasado sí, porque estou... Meus pais caganse en Dios. Non van ir a Burgos nunca máis, nin morcilla, nin hostias. Xa o tes, claro, non sei se ti vas cada ano á aldea, non vas cada ano, vas depende como che dé o aire, non? Nen cada ano, nen cada década casi. Porque eu estipulei xa, Estipulei? Estipulei claro, É como é norma, xa. o presidente de Fíjate que ten sentido, de Argentina. Bueno. Estipulache. Estipulei é un diminutivo de este puto Milei. Podía Sí. ser, ¿no? Sí. Si non lo queres decir. A ver, igual nos respetamos o presidente de Argentina. No nos respetamos. Javier Milei. No nos respetamos. Respetámolo. Se respetase a alguén, Vale, pues estamos de acuerdo, entón. ¿no? Que lleguen por saco. Non sei que estaba dicindo. Que estipulei A parada ali. a parada en Burgos. Eso sabía que me ibas a decir. Middle of the camiño, ¿no? Máis ou menos, sí. Creo que queda máis perto de Barcelona que... Bueno, non me jodas depende agora. no teu caso. Non me sí. jodas agora Claro. a métrica, vale? E de volta a Tarazona, foi novo descubrimento. Recomendoche. Bueno, pues apuntado Ainda lembro as radiografías de Torrezno que comín. Porque non digo porque escaseara, pero era así como fina. Era Torrezno fino. E sabes quen é fanísima do Torrezno, do Roxón, inclusive? A miña filla. En serio? Miña filla parece moi fina para unhas cousas. A de Iria encanta o Torrezno. Encanta o Torrezno. Señora Torrezna. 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 Total. Torrezna. Podrías alimentar de torreznos e de mexillóns. Hostia, bueno, non ten mal gusto, eh? Entón, en Tarazona colleu torrezno e no Grove mexillón. Bueno. Xa che digo que fixen unha turné aldea tamén. Bueno, moi ben. En fin, nostalgia, morriña. Tiven un setembro moi difícil a adaptación. Falamos da adaptación dos infantes, Sí. dos cativos, dos rapaces. Eu pasei non pior que ela. Bueno, pero ti tamén eres un pouco rapaz, non? Eu nunca deixei morrer o neno que levo dentro. Bueno, levo un par deles. Levo a chegar Dame e a máis encher. detalles deses. A chegar e a encher, Levo non? a chegar e a encher. Sí, en fin. Vaya neno estás feito. Oye, Sí. este ano tamén temos en previsión escapar co podcast por aí adiante. Home, estamos aí co World Tour. Non vai ser todo vir timbrarte a ti Bueno, cada 2 semanas. Espero que non. Que tamén A ver, hai que Pero facer o podcast residente. temos pero... en previsión escapar por aí, facer bolos pola cidade de Condal e tamén polo país adiante. Estamos abertos tamén a contratación, Se hai algún ointe ou algún ointe que nos queira levar ao seu lugar, Se que credes que o bueno carallo bueno vaya aí onde estés ti, correcto. mándanos un correo a blog.buenocarallo. No, da igual, ponlo aí no Instagram. Sí. @carallo bueno. Correcto. Dalle a enviar mensaxe. E dali a 3 semanas ou 4 que o vexa eu, porque Alberto non o mira, tú tranquilo, non teñas presa, que damos resposta. Tarde, pode ser, pero contestamos sempre, Hai se tal deixa un comentario, mandeivos un privado, porque igual, non? Sí. Ou no TikTok pon like e republica aí. Estamos no TikTok. ¡Buah! ¡Wow! Temos que chegar antes de que acabe o ano a 1000 seguidores no TikTok. Ese é o obxectivo. Vale. Bueno, en fin, que nos contactedes, que tal. Sí. Estamos abertos. E próximamente datas, cousas. Xame. Pero que che dé agora datas, eu. Nome, pero próxima, tú non. Hostia, o café non. Que A min agora fe tomo café. ti estás de subida e eu de baixada, pode ser? Sí. Eso pasa. Pero bueno, empataremos. Quer decir, faremos a X e xuntarémonos aí no... En fin. me contas? Poñoche unha cuña e ahora contoche cousas. Ponme unha cuña aí de teu pai. Sí. Creo que, a ver cuál é. Que queres, home? A ver, cal é o teu podcast preferido? Fala alto e claro. Bueno, carallo, bueno, xa estamos nela. Pero cual? Que podcast? O bueno, carallo, bueno, o que fai o Silvio Alberti. Moi ben, pero o mellor de todos. O Silvio Alberti. Aí está. Aí está. Bueno, carallo bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Din eles.
A ver, Alberto, tes aí o móvil diante. Sí. Ímonos a facer isto así en crudo. Pero teño que llegar a gravar. Sí. Vale. No, pero cando empecemos este mini concorso. Jodiche un café a 7 da tarde, 6 e pico, sí. Estás preparado para eso, Para non? non dormir como a todas o resto das noites. Despois falamos de onde vas despois do programa. Tú ben. Despois falamos de onde te dirixes. Bueno, non hai que No hai hai que desvelar. Non hai que desvelar, pero vai a ver. Alberto, teño máis tonteridas. Home, non esperaba menos. Queres gogare? Doi o play xa, Dalle, porque veña, dalle. vou me esquecer despois. Sí. Sabes, por... Si despois teño móvil cheo Mira, viche que reloj? Sí. Que chulo, Un Casio. O Casio de meu pai. Ah. Non é o mesmo, porque... Non é o de teu pai, é o mesmo que levaba teu pai. Modelo Casio de 1099. Alexandra Ocasio. É esta Yankee, ¿no? Sí. Ven. Mira, non falla este reloxo, Non. Mira, vou gravar o vídeo. Así vou, non sei. Este Casio é probablemente o mellor reloj do planeta Tierra. 12 euros creo que vale, ¿no? Vale. Non sei. Deche ya ahora a gravar ou como foi isto? Dille a gravar, está grabando, ¿verdad? Sí. Pregunto yo móvil, Como me fío de ti. Imos Bueno, sí, xogamos un poquinho. A ver, mira, non me acordo se tiña aquí música de concurso. A ver, vamos a tocar, eu penso que Concurso. Sí. Bueno, a ver, mira, esta é mítica. Co Arturo Valls de Lobios. non chego nin a sober a la Virgen. A ver, nada, son 3 preguntiñas, un pouco. Estamos probando cousas para esta sexta tempada. Alberto, Dime. que xogador profesional de baloncesto loubou o meu tiro? A. Ricky Rubio. B. Alberto Montes. C. Billy Hernán Gómez. D. Juancho Hernán Gómez. Sei que é un concurso que che rompo o ritmo pro TikTok, pero dame un pouco de contexto. Un xogador destes 3, vaya, Sí. loubou o teu tiro, é dicir que atopaxeste de pura chamba Sí. cun destes gogadores. Sí, viume tirar e dixo que tiña unha boa man. A ver, non os coñezo dabondo, Son todos campeóns do mundo. sobre todo os Hernán Gómez, ¿no? Os Hernán Gómez. Os clásicos irmáns Hernán Gómez, ¿no? Que tú imagínate que hai dous, pero eu inventeime dos nomes. Sei que son real names. Vascaer Hernán Gómez. Pero chamándose Willy e Juancho podían ser inventados por un neno de 6 anos. Sí. Tamén che digo, aparte de que teñen apelido de personaxe de cómic de Ibáñez. O ritmo de TikTok, Alberto. Hernán Gómez, Hernán los hermanos Gómez. Hernán Gómez. Zipizape y Hernán Montera Gómez. y Otilio y los hermanos Hernán Gómez. La familia Trapisonda. A ver, a min sóname, esto é recente, contexto. Relativamente. Relativamente 6 meses. 3 anos. 2 anos e medio. É que a min quereme sonar que me contaras que Tato Pachi, un xogador de básquet. Claro, De básquet. De básquet. Un xogador de básquet. Básquet. Que se chama é un Hernán Gómez. Vale. Teño clarísimo. Pero, Viche que estou metendo ahora a resposta. Sí. Xa dixen que creo que estou entre dous. Vale, estabas ¿Qué entre te 3. parece? Vaya videazo de TikTok que te estoy preparando. Ricky Rubio no. Vale. Porque aí 3 anos estaba ainda nas Américas. Las Américas. Entre Willy e Juancho. Willy o que xoga aquí, ¿no? No Barça. Sí, correcto. Podo dicir Juancho. ¡Ah! ¡Hala! Vas a Porque decir Juancho Hernán Gómez. Porque sei que es un pouco cabrito de querer maleare. ¿Quieres maleare? Maleare. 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 Alberto, o xogador de baloncesto que levou o meu tiro foi Billy Hernán Gómez. Oh. Antes de xogar no Barça. Antes de de xogar no fichar. Barça. Antes de fichar. A ver, Sí, conta sí. ahora a batalleta. Bueno, xa contache ti sen sabela. Pois unha mañá fun entrenar ás 8 da mañá, 7 da mañá, e ali estaba Billy Hernán Gómez, que fora unha pista a facer unha acción publicitaria, entendo que ás 9 un pouco máis tarde, foi con tempo, o chaval. Igual estamos falando de xullo, un mes de, En Barcelona. En Barcelona. E aínda non fichara polo Barça ese verán, veu dos Charlotte Hornets. O sea que eu formalmente un xogador de NBA díxome que tiraba ben. A ver, que Vale. que eu quedei cheo. Pa ti. Sí. Pa ti a E cousa. él pues costoulle nada, gratis, pero Claro. aí está, para a chorrada sirve. Non hai testemunhas, non estabas con colegas, tío, estabas... Hai unha foto.
Hai unha foto. Hai unha foto, Moi, así que moi... non podo decir que a foto atestigua que me dixo que tiraba ben, pero E, bueno, eu fíome. Pero- Eu fíome porque o rapaz, pois mira, pois... o rapaz tampouco, a ver, agora Quixo facer... fixeron mal europeo. Quedaron fora Sí. España, sí. O- E Billy Hernán Gómez Escairolo foise pa Madrid. Foise pa Madrid, efectivamente. Sí, sí. Que ben peina para atrás aínda ese home, Bueno, igual un día descubrimos que era todo. Igual está facendo o efecto cortina, igual está facendo unha Nasagasti bien. Bueno, pero profesional. E descúbrese aí toda Toda a mandanga. Bueno, en calquer caso, que aprenda Simeone, vale? Porque non lle agarra, E a LeBron James tampouco lle agarra, por non E a saber LeBron do básquet. James e a Kobe Bryant tampouco. Bueno, Kobe Bryant agarrou. Tampouco lle agarra. Bueno. Paro aquí ou queres que Sí, siga? para. E dalle outra vez. Hostia, vale. Qué estrés. Segunda pregunta, porque seguimos con concurso, ¿no? Eso parece. Alberto, Fua. con que estrela non ten unha foto Belén Esteban? A. Al Pacino. B. Tom Cruise. C. Georgina Rodríguez. D. Lamine Yamal. Nivel este... Esta é complicada, Neste- Belén Esteban no, bueno carallo bueno. Esta non é a Bing Bir, Bing Bir tamén é... Quen é Bing Bir? Bim Bir é inglés, rollo Mr. Bean, ¿sabes? Bing Bir, Bim Bir. dibuixos animados tamén. Sí, sí. Bing Bir. Estou vendo a canción, xa a sintonía de entrada. Bim Bir, te. Vale. Con quen non ten unha foto Belén Esteban? Sí. Al Pacino, Tom Cruise, Georgina Rodríguez é a moza de Cristiano, ¿no? Correcto. Vale. El Lamine Yamal, ¿no? Sí. O como digo os bellos, Yamin Lamal, ¿no? Oh, sí, bueno, diñe de todo, chaval. Vale, non teño nin idea. Vou tirar un triple, volvendo un pouco, facendo referencia, daste Sí. conta? Sí. O do Basker, outra Mira, vez. si quieres, podemos, o sea, imos facelo nun sistema Google Imágenes, sin vídeo, que non estamos grabando, que imos buscar, se quieres descartar, ¿sabes? Para ver se te vas equivocando. Ah, vale, Sí, dándolle y- máis patetismo á resposta, ¿no? Bueno, Vale, eu vou decir... que non é, entón aí buscamos se ten a foto, ¿vale? Mira, o que é máis complicado así a priori para min Sí. é Al Pacino. Sí. Porque Tom Cruise pois veu a rodar aquí. Recordemos que rodou San Fermín en Cádiz Sí, para a bueno. película Noche y Día con Cameron Díaz, porque eu teño cultura cinematográfica aquí onde ves. Georgina, pois é de Coslada, ¿no? Sí. Lamine Yamal, pois eu creo que Belén Esteban no último ano e medio foi pedir unha foto, seguro, foi Vale. ela mesma ata Rocafonda a pedirlle unha instantánea. Un retrato. Co cal diría Al Pacino. Vale, buscamos en Google Images Belén Esteban, Al Pacino. A ver qué pasa, ¿vale? Vale. Al Eu Pacino. pensé que ibas a mirar. Oh, yeah. Vale. Alberto, conta ya a nosa audiencia que acabas de ver. Estou vendo unha foto de, efectivamente, Belén Esteban e Al Pacino. Al Pacino bastante enchimpao, ten cara de enchimpao. De feito, o Ten- titular di que se atoparon nun restaurante. Sí. Al Pacino, eu lín a súa biografía e non estaba pa hostias na vida. Pues está con Belén Esteban, aí Aquí até. está con Belén Esteban e eu diría que está peneque. Bueno, eu diría que ten un mapa de Rioja dibuixado. Al peneque. Al peneque. Al peneque. Sí, sí. Risa, esta mirada perdida. Ojo, y el titular que nos ponen aquí: El padrino y la patrona. Dios mío. Madre mía. hay que- Xornalismo de calidade. Sí. Vale, pois fallei. Vale, pues vamos con outro nome para buscar, descartar. A ver, Tom Cruise. Tom Cruise, ¿eh? Tú vas polos internacionais. Home, sí, xa non sei onde se atoparon. Aí está. Claro, con Penélope Cruz. Que noviña estaba aí Belén Esteban, Manda huevos, ¿eh? Cando aínda non pasara nada. bueno, Non lle pasa alguna cousa xa lle pasara, creo. Non lle pasara por riba un John Dere. Pois sí, Belén Esteban ten unha foto Con Tom Cruise. con Tom Cruise. E Penélope Cruz, que foi parella, xa por todos a facer salsa rosa. Claro. Foi parella de Tom Cruise, De Tom non de Cruise. Belén Esteban. Claro. Imagínate, Penélope Cruz e Belén Esteban. Que parexa máis. Sería bastante Heterogénea. Me encantaríame. A Sonia e Selena, bien. Veña, Alberto, vamos a descartar máis Vale, nomes. Xa estás a punto de fallarlas todas. Pois dou por feito que con la miña mala non se fixo unha foto. Que non se fixo. Contradicindo todo o que dixen antes. Vale, pues entón buscamos Lamine Yamal. Tamén te da foto, verás.
Hostia, pero que esto, ¿qué es? ¿Qué es esta encerrona? Hostia, Bueno, ¿dónde están? Como a ver. tamén nun restaurante, todo restaurantes. Oye o titular este. Belén Esteban protagoniza con Lamiña Mal outro momento surrealista. E pon entre comiñas, encantada de coñecerte. Vale? Pero ¿dónde están nun restaurante, no? Porque parece aí como un O titular, o sea, mira, di, Belén Esteban volveu no facer. A princesa do pobo puxo fixo un posado de novo con outro famoso. Pois sí, debe ser nun restaurante. Ese. Moi ben. Sí, Pois non ten foto, vou responder, vale? Con Georgina ou tamén. Vamos ver, Ou vamos ver. todas son Georgina Rodríguez. Fíxima por cada de todas son correctas. Joder, macho. Prométoche al verte que pensaba que non tiña foto con Georgina Rodríguez. E non fuche facer esa comprobación de Google Bueno, antes. pues falláchelas todas. Belén Esteban Podía erguerme e marchar agora mismo de aquí, O sea, pareceme, en fin. ten fotos con todo o mundo. No, xa me quedou claro. Ninguén lle nega foto. A ver, busca Belén Esteban e Xosé Manuel Beiras. Ana Pontón, non? A ver, Xosé Manuel Beiras. vamos a buscar, Xosé venga. Manuel Beiras. A ver, igual, Pero Cuidado, igual con Pablo Iglesias. Igual con Pablo Iglesias. Sí, Mira, ves, aí na terceira fila están aí os dous na praia de Patos, en Nigrán. Mira, míchela. Sí, seguro. No, non ten foto con Non Beiras. ten Beiras, non. Con quen, decías? Non sei. Luis Taera, va. Luis Taera. Imos Pois aí pode ser, Pois pode ser. Tampouco, No. Ostras. Bueno, así aparentemente. Xosé Ramón Galloso. No, pero tosar ten que ser, non? Para o vídeo tamén, no? Que me estou Sí, grabando. para levo aí, sí. 6 minutos. Madre mía. O TikTok. Luis Tosar tampouco. No. Non quere saber nada de Galicia. A ver, fotos famosos, Belén No, Esteban. xa teño. Tanxugueiras. Bueno, Xa verás. con Aitana ten aí, con Luis Fonsi, que tamén te estiven a Pero punto. Luis Fonsi é galego, acaso? Tú que sabes? Tampouco. Tampouco, macho. Non hai fotos de Belén Esteban con un galego. Galegofobia en Belén Esteban. Manuel Rivas, a última, va. Que va, Manuel Rivas, nin pa Dios. Belén Esteban. Por qué? Porque son escritores os dous. Claro. Claro. Veña a última, Óscar Pereiro. Pues mira, este igual. No, non creo. Jo. No. Mi madriña. O sea, aquí... Xa non sei máis. Non sei máis galegos. Non sei máis galegos susceptibles. Mira, Feijó. Casi, esta tirada non era Francisco mala. Franco. Bueno, no, creo que non. Por idade, Por idade, creo que non. Non coincidiron. Vaya. Bueno, teño unha pregunta máis. Eran 3. Eran 3. Veña, vamos. Mamasiña. Xa non poño vídeo a gravar, vale? No, para esta gravar no. falta de respeto e baceladas non... Foi divertida esta. Sí. A ver, dalle. Al Pacino con Belén Esteban, Al esta. Pacino. E despois, dime conta que a foto sonábame desde la visto, Bueno, porque é unha chorrada desas que fai gracia, claro, é así. En fin. Alberte, con que cargo político non estiven de festa en Bruxelas? Con ningún. O sea, estiven con todos. Claro. Durao Barroso Esa aí. época Bruxelas, Quen che iba a decir a ti que che iba a dar tanto contido de ocio nocturno, Sí, a verdade que naquele momento para min era normal. Pero estabas en Bruxelas, Porque na opción A temos a Javi López, vicepresidente do Parlamento Europeo. Os cargos son actuales, vale? Sí, El sí. grupo A. Javi López deixou o español e foise pro Parlamento Europeo, ¿no? Opción B, Hai un político con menos carisma que... Bueno, sí que hai. hai bastantes. Hai bastantes, Hai sí. Perdón que che estou cortando o ritmo da... Javier Nart, xornalista, exdeputado no Parlamento Europeo. Opción C, Fernando San Pedro Marcos, secretario de Estado para la Unión Europea. Opción D, Ernest Urtasun, ministro de Cultura. Ojo, hai nivel aquí, A ver se revisa o convenio de artistas o ministro, vale? Bueno, Eso de entrada. mandamos un DM no Twitter que me sigue. Ti ten o Twitter? Amén. O ministro de Cultura? Sígueme a min, él a min. Non, Ti a él no. él a min tamén é... Ti a él no. Bueno, tamén, claro. Ah, vale, sería feo, Hombre. Ministro... Ministro... Estiveche de festa co ministro de Cultura, Ou non? Eso é... Igual é a excepción, Eso é Gebi, A ver, conozo, claro que Conócelo, sí. ¿no? Sí, claro. sí. Claro, claro. Bueno, aquí síguenme todos en Twitter estos. Javier Narz tamén. Todos.
Carallo, highlight, Javier. Girauta bloqueoume no seu día. Girauta que? Bloqueoume. Bueno, a quen non, verdad? Sí, a pero- mí Albert Rivera. Claro, pero nunca lle puxen nada a Girauta. A mí me bloqueado Albert Rivera e tampouco recordo, porque a mí os sitios de farlopa non me gustan. Entón non sei como se puido molestar. A Farlopa en cambio, non? Mira, xa me desbloqueou Girauta. No, porque cambiou o Twitter. Pero que se dedica a desbloquear e bloquear a xente. No, porque o seu Twitter naquela época era Girauta CS. Xa, pero pero- desde entón xa pasou por moitos partidos. Unha vez que bloqueas, que te dedicas? Outra tarde a ir desbloqueando? Non sei, Que decir, que estas te- personas non mo- está ben. Moito tempo libre, non? Girauta. Moito tempo libre para facer iso, non? Pues, Eu sabes o que fago en Instagram? Recoméndoche, porque outro día non sei con que o falei e descubrinlle un mundo, A ver. Silenciar contas. Claro, home, para Pero- que non se rompan os huevos. Oh, que ben vivo, Pero solo silencias publicacións ou as stories ou todo? Todo. A fuego. Pero Hai xente moi pelma, botei a silenciar. Moléstame no Instagram ahora a xente que fai ese retweet. Sabes o retweet Eu que non o hai teño, ahora? Pois aínda. hai xente que como recomparte contigo, Oh. que está moi ben e causas sociais e tal, pero carga, sabes? Sí, sí. Quero ver as túas fotos facendo parvo. E cando non as queira ver, xa lle darei a silenciar. Eu recuperei unha paz mental extraordinaria, aparte de gastar menos tempo nesa Merda. mierda. E recomendo a todo o mundo silenciar, pero o teu mellor amigo, Sí. Silenciar. E hai xente que lle dixen a cara, Bueno, non pasa Mira, nada. tío, te he silenciado, ¿vale? Porque eres un cansino. Porque non se poden publicar. ¿Cómo publicas 8 stories nun día? É que forma parte do meu traballo. No, No. eres lampista, non che forma Bueno, parte do hai traballo. xente que publica 20 stories nun día. No, 20. non tes cariño pola túa familia. Non queres aos fillos, aos pais, non estás valorando o que tes. Pois probablemente. Vale? Tranquilo, Entón, Alberto, tranquilo, silenciar. tranquilo, non- Cal era a pregunta? Javi López, Javier Nart, Fernando San Pedro Marcos ou Ernesto Urtasun. Un Vasme destes. perdoar a ignorancia, pero Fernando San Pedro Marcos Queres ver unha foto de Fernando San Pedro? ten nome de árbitro de segunda división. Sí, sí. Vou te El enseñar unha foto. colegiado San Pedro É o Marcos. único que non conoces, verdad? Correcto. Pois mira, este é un fenómeno. E ca foto aínda menos. Bueno, é un esbirro de Álvarez. De feito, é o esbirro máis grande do ministro Álvarez. Moi ben. Mira aí. Boa cella, Sí, sí, ten un fuciño aí para comer así e fozar. Ten un cellote, ten uns cellotes como os de Luis Tosar, Sí, sí, mira aí. Subrayaos a Rotring, Sí, sí. Aparte gusta moito o pelo cano xa totalmente, en barba e Claro, non che quero dar detalles para non darche pistas, e claro. despois Aquí cartonea, a cega negra. Cartonea, Uf. Eu aí non vou meter Baza e Cisjordania. Sí, pero que fai puente, sí. Non vas meter Baza e Cisjordania. Non repitas o chiste que xa era malo antes. Por eso. A ver, asocios, é que estou perdido. Estou dando voltas ao... A ver, Javi Daste López. conta, ¿no? Javi López. Javi López, sí, que ten unha cara de Que pailaroco. efectivamente é do español. Ten cara de pailaroco, Sí, un pouco, sí. Este no instituto deberon pasar a regular, Bueno, Mira que pelo aí. Esto era cuando era líder das xuventudes do PSC, un pouco Aí parece Matilda, pelo a la taza, Non me gusta ben o body shaming, retiro todo o que dixen. Pero carisma sí, Carisma, A ver, eu Non estivo él no reparto de carisma, eu non podo decir nada porque temos Porque saíxe de festa con él. unha boa relación. Mira, Javier López. Sí. Como é tan sosainas, Sí. metíchimo para goderme. Cocal, descartado. Saíche de festa con Javier Tens que López. adivinar o que non. Xa, O sea, xa, quere decir que cos outros tres Pero estou razonando. Vale. Eu sei que isto a ti gusta para os cortes de TikTok, insisto. Pero non hai TikTok agora, non estamos grabando. Pois va máis... Mellor, está ben. Urtasun é un puntazo, porque como un fichaje aí ministro tal. Sí. Entón, estou entre subcomandante Marcos e Javier Naret, que, bueno, en fin, xa sabemos todos de... Pero sigue ahora, en que partido está? No, él acabou, o sea, vale. cando acabou Ciudadanos, él foi independente e xa está. Ah, vale. Sí, sí, non... Javier Nart, acórdame de Moros y Cristianos, aquel programa de... Estamos bellos, Sí, moito. Aquel programa Sí, de porque debate. eu ríome porque me acordo tamén, claro, por suposto. Moror y Cristianos, ese programa de debate Moror. que hoxe acabarían a hostias. Bueno, hoxe non podería chamarse Moror e Cristianos. Hoxe non se podería. Para empezar, Sería Moror, que é unha rexión del Señor de los Anillos. Judíos y cristianos Ahí sería está. hoxe, ¿no? Sí.
en fin, unha cara mítica dese programa e un bo gelipollas tamén. Por que non decirlo, non? Hai que buscar a viralidade desta tempada tamén, abogo por crear un pouco de conflicto, tirar moito bife, Bife de chorizo. a ver se chega algún retorno en forma de viral, vale? Que eres unha demanda, non? Sí. Non teño idea, vou dicir San Pedro Marcos. O secretario de Estado para a Unión Europea. Sí. Ti No, Javier Nart. Javier Nart. Digo Javier Nart. A ver. Última. Eu non te quero liar, vale? Pero vouche decir, igual sí, pero vouche decir o cargo que tiñan todos estes naquela, Sí. vale? Veña. Fernando San Pedro traballaba na Comisión Europea, era funcionario, Vale. Javi López, eurodiputado xa, Javier Nart, eurodiputado, e Ernest Urtasun era eurodiputado. Eu traballaba no Parlamento Europeo. Pois co que era currele con ese saiche. Sabes? Porque xente que traballa no Parlamento Europeo vai moi de estrés. Entón, Dilo con coña, pero saíades aí... No. A dolor Saíades saíamos. a dolore, a beber cervegas como se non houbera un mañá. para olvidar, Entón, ese sí... Javier Nart. Javier Nart. Non me bailes, porque xa está... non me bailes tamén. Despois de 15 minutos xa respondín a pregunta, entendes? Vale, pois Alberto. Grazas a xente que aguantou todo este interludio. Pois efectivamente, non saín de festa con Javier Nart. ¡Vamos! Bravo. Aplauso. Foi unha de 3 ou 2 de 3? Solo fallía que era unha puta trampa, ¿no? Que igual, No, por dice Juancho. Fallía Juancho. de a dos, Bueno, Hernán Gómez. Moi pronto en librerías. Bueno, xa a recta final do programa de hoxe. Sí, home, que te escribe o Barça, ¿no? Sí, é verdad. De ahora a 8 teño que sair para... Facemos unha porra. No, é mala sorte. No, porque aparte isto seguramente saia despois de que Sí, o partido claro. non ten interés. Sí, non ten interés. é de verdad. Eu quero colarche ao último show. É moi divertido. Ves moi interactivo, Sí. Notase que Que dormes tenemos pouco. baracha nada, ¿no? Mira, imos por a ver música do Brasil, a ver que xa puxen esa temporada pasada, pero... Quem é essa menina de vermelho? Oh. Passou de robô, todo mundo quis ver. Ela que mexeu com o menor vilão. Folga de Camaro. Esta tempada imos traballar máis a lusofonía. Apaixonou. Gosto. Ti facías a broma esa de deputado do PSC ou xogador do Español, Elas quer dar, chama a morena pra bater pero isto no mundo da lusofonía, que sería? cabelo liso. Não sou envolvido. Pistolitas. E depois De de repente, favela. conversível. Sei Pois o que che vou plantexar agora é unha dicotomía moi sinxela, podedes xogar con nós na casa, que é político portugués ou xogador da primeira liga portuguesa, a Liga NOS. essa mina de vermelho. Passou de Ainda é Liga Nos. Sí. ben, Funo chequear. Eso sí, o de Georgina Rodríguez non. A que volveu José Mourinho. José por Mourinho, certo. o Benfica. O Benfica. Non o Porto, Non contaba con vir, dixo na roda de prensa. Normal, estabanlle pagando a Dior. Gaño máis na casa, dixo. Manda huevos, Correcto. Moi Alberte, Mourinho. Felipe Sousa, político portugués ou xogador da Primeira Liga? Felipe Sousa. E se queres que é xogador, pois xa sabes, poñe posición. Felipe Sousa. O poñe cargo tamén, claro. Felipe Sousa dame de central, Sí. pero tamén de alcalde, Vou decir político. Correcto. ¡Vamos! Paulo Raimundo. Pablo Raimundo, dame cantautor triste de Porto. Pero non é De cantautor. Porto, pero non de Porto Alegre, porque se é triste. Claro. Daste conta. Fíjate que puxense Jo, música de Brasil para falar de Portugal. Por qué? Porque sí. Tamén é verdad. En fin, de menos a máis este podcast, sempre. Sempre. Futbolista. Futbolista polo Partido Comunista de Portugal. Amador. Claudio Ramos. De novo seguro que xogou a fútbol, Bueno, igual Claudio todo. Ramos. Home, Claudio Ramos, ¿no? Ramos. Claudio Ramos. Claro, ten apelido. Claro, apelido lévame a Claro. fútbol e a canción tamén, A Sergio. Sí, tamén é cantante claro. Se Sí. conoce que sí. Se conoce. Futbolista vou decir porque levas dos políticos e un pouco por rotar, Futbolista do Porto. ¡Vamos! Correcto. E agora imos con Antonio Silva. Antonio Silva, que non Andrés Silva, dianteiro do Elche.
O Elxe, do Elxe. Do Elxe. Hai que decir as cousas en castelán, que aparte díxela en catalán, que é moi divertido, pero é aportuguesado. O Elxe. Pois si me digo, despois para Elxe, o Elxe. Bueno, dixeno en catalán, Claro. que é o idioma que se fala Oficial en dali, Elxe. claro. Que como era o nome? Antonio Silva. Antonio Silva, quererme meter en político, porque é un nome de politicazo que flipas. Bueno, Tamén de actor, de culebrois portugueses. Pero vou dicir futbolista. vas dicir futbolista. Sí. Pois é xogador do Benfica. ¡Vamos! Iba a decir Benfica, pero xa dixe, non me quero pasar tampouco de listo porque vame botar de aquí. Rui Tavares. Rui Tavares. Dos verdes. É progresista. É político progresista. É político Vamos. e é do Libre, que son verdes. Vamos. Moi ben. É que tiña nome de verde. André Ventura. André Ventura, secretário de organização das juventudes Cara, do, que pode ser eso, do pode partido ser das toallas limpas. Político, tamén pode ser político, bella. é político. André Ventura é o líder da ultradereita portuguesa. Oh. É como decir Santiago Abascal. Buah. ¿vale? O sea que sí, sí. Non gosto. Sí. Despois temos a Diogo José de Nazaré. Diogo José de Nazaré. Fua, que maravilla de documento nacional de identidade. Quédanos 4 con este, o sea que está. Vale, que vaya un pouco ao pé, ¿no? No, me, está ben. Político tamén. É do Benfica. Oh, Podía ser político, máis non. mas non é. Bueno, o André Ventura este do Chega, que é o Vox portugués, Chega, sí. empezou como medio non directivo, pero bueno, ligado ao Benfica, o sea que non teñen un águia no escudo, igual Amigo, igual- como lles gusta rapiñare. rapiñare. Luis Montenegro. Luis Montenegro, alcalde de de Faro, do Algarve. Parece un alcalde galego, joder, é do PP, lida con marca do Na Salnés. festa do cocido de Lalín. O Luis Montenegro. Teño visto eu. Sí, Luis Montenegro foi Peneque perdido. o que denunciou o libro de Nacho Carretero. Denunciou no il. Denunciou el mesmo. Entón, quen dice? Político. Político, é o actual primeiro ministro de Portugal. Toma ya. Toma ya. Como controlo, Bueno, eu xa dou por feito que de Portugal non se sabe nada. E hai que... Nin falta que fai. Nin falta que fai, vale? E agora continuamos con Jorge Sampaio. Jorge Sampaio. Estamos hablando de César Sampaio. Sí. Aquel centrocampista. Era brasileiro. Brasileiro do Depor. Do Depor. O Dep. Por que falas con acento de Viena? Depor. O Depor. Depor. Me estoy aí 7 acentos nun. Fixen Macedonia de acentos. Como é de nome? Jorge Sampaio. Como se me fora a axudar, Sí. Soname as dúas, Vou decir futbolista. Pois efectivamente é expresidente da República de Portugal. Soname o nome, Sí, sí, home, é moi Soname. socialista tal. E por último, Alberto Costa. Alberto Costa. Sí, eu que sei. Alberto Costa. Non che plantexei ningún Costa eu primeiro, ¿Ah, sí? Sí. Ah, pois sonábame. Alberto Costa é o dianteiro centro do Vitória de Guimarães. Alberto Costa non xoga no Vitória de Guimaraes Porque non quere. porque está Pois xogando chegou ofertas. porque está xogando no Porto, pero tamén é exministro de Xustiza. Ah, Entón, claro, Alberto Costa vale para as dúas. qué cabrón. Teño que dicir que fuche a buscar a Benfica e Porto. Tampouco te rompicho los huevos. No. E saiu ben, a verdade que estou contente. Saiu ben. Está... Gracias, aplaudoche. Vale, moi ben, aí autoapláudome. Antonio Costa. Antonio é o outro, é o que foi primeiro ministro. Bueno, da igual, cousas. Vale. Que é isso? Eu mesmo que tá botando o couro pra torar. Bueno, pois pues xa está, xa acabamos. De Marraco. Marchamos xa? Sí. Sí, só pouco a pouco, Bueno, pois en 15 días intentamos. En 15 días volvemos. A ver, ahora gravamos aí un par de cousiñas para o TikTok, unha foto. Unha foto, ¿no? Sí, home. Co ben que estamos. Estamos pero espléndidos, de Dios. Dios mío. Xa Seguídenos volvemos. en redes, estamos aquí. Estamos aquí de volta. Ahora imos gravar así esto para o TikTok de... A volta que ninguén pediu. Sí. A nosa. É que todo o mundo esperaba. Hasta logo. Chiña, chao. Minha
apaixonou.